Ola a todos, no programa de esta noite xa vos lo advirto, todo vai ser sorprendente. Primeiro un lugar, porque estamos nun lugar maravilloso que é o Courel, e despois a persoa que imos coñecer. Chámase Xan, é un supervivente, o supervivente dunha vida que foi desaparecendo e esmorecéndose ao seu arredor, pero que loita cada día por manter viva nos mundos de hoxe. Xan viviu sempre aquí, en Vilar, nesta aldea, e durante anos foi o único habitante deste lugar. Ora hai un par de meses que ten un veciño, pero o mellor de todo é que este home non esqueceu nada. Non esqueceu as persoas, nin as tradicións, nin os saberes dos oficios, coñece cada planta, cada lugar, cada castiñeiro, cada souto, cada devesa, e sabe remedios para todo, remedios naturais para aliviar o corpo e remedios feitos a base de música de gaita, de canticas que aprendeu desde neno e de poesías que el mesmo foi compoñendo para aliviar os males do corpo e desta vida moderna que nos temos. Así que esta noite viñemos todo o equipo de Aralá a coñecer a Xan aquí ao Courel, a Vilar, o seu paraíso particular. Todo premio require o seu esforzo e chegar hasta este paraíso, sobre todo se neva, non é tan sinxelo. Primeiro hai que tirar cara ao Courel, subir, baixar e pasar por unha chea de lugares. En todo momento convén abrir ben os ollos para gozar da paisaxe que máis ben parece unha postal. Por carreteras estreitiñas, despois de moitos kilómetros e centos de curvas e fixándonos nos indicadores, chegaremos ata a aldea de Vilar, no concello de Folgoso do Courel. E agora haberá quen se pregunte como demos con este home. Pois neste caso foi grazas a Alfonso e a María Xosé, amigos de Xan e asesores do Aralá. Así foi como chegamos á casa e á vida deste gaiteiro, poeta e cantor de Vilar. Xan non está recreando ningunha das cousas nas que reparamos aquí con el, sino que sinxelamente segue a facelas como fixo sempre e como fixeron os que anteceden. El non só toca a gaita, sino que ten o coñecemento das claves da música do país e a personalidade simpática e pícara e intelixente do gaiteiro de vello, o gaiteiro que facía a festa e o modelo do gaiteiro do país en toda a extensión da palabra. Que me está pareciendo que non hai vida mellor como a... Cada un solo, gobernándose ben e lavándose ben cun mirmo. Mira unha cosa, cantos anos viviche solo aquí, 4. en Vilar? 4 anos. E non che daba un pouco de pena quedar solo aquí? Mira, cando viño das aldeas de redor, de por diante, por Xan, Villamore, Ferreirós, Folgoso, Vidallón, que é máis próxima e que adiante, a hora de chegar á noite, a unha, ás 12, ás 2, a veces, e ves isto así, a hora de vir da fora. Se estás aí que non pasa nada, pero cando ver da fora ás 12 a 1, e non ves unha casa, nin casa ninguna, é así algo extraño. Hoxe en día é rarísimo vivir en un sitio onde non hai ruído, onde non hai xente, onde non hai outras teles, onde non hai... Eu gustacheme moito sentir a coruxa aí por abaixo das paxas a mañá cedo. E ahora andan esas vacas aí tocando as campanillas e despertan má mañá. Parece que estou no cebreiro. Como era o Vilar cando ti eras pequeno? Mira, no ano 1954 e que éramos en 9 casas, me parece que había abertas, 76 personas. 76? Grandes e pequenos. Había casas de 10 a 12 e a 13 personas nunha casa. Entre os pais e tíos e abuelos e pequenos e pequenas casas. Na túa casa cantos erades? Quantos éramos? Sí. Pois os pais e 6 irmãos. 6 irmãos. E unha sobrinha que naceu aquí tamén. De que vivía a xente aquí antes? Había o rabaño das cabras en todas as aldeas, ovellas. O rabaño das cabras, a beceira. E había vacas, había bois, non? Igual se criaban tamén cochos, xatos, algún cabritos,
algúns años, e cousas así. Hai unha copia do documento. Unha copia. Aquela de arriba, que a casa, aquí sigue esta non naceu o meu abuelo, aí para arriba. Por trás daquela porta comunicaba, hai unha portada na parede, comunicábase coa outra. A abuela naceu naquela casa e o meu abuelo naceu na outra do lado. A familia toda tú é daqui logo? O meu pai nunca, que é de Bostelo do Lore. Pertenece a Quiroga, ao concello. Nacimos da Ribeira de Quiroga para arriba, xa empezando a subir para a Seara. Isto está todo ao meu cargo. Sei que hai cancillas por todas as partes, por todas as calles, mira, nesa corredoira. E esta parede fixena veu, para sentarse. E aí que xogábamos os bolos, mira. Mira a pedra de xogar os bolos. Ves? E aí que xogaban os bolos antigamente, xa había un pequeno morete por aí adiante. Pero desbixose todo o murete, ese muro estaba todo deshecho, xa estaba moi mal feito. E visionado non vai ter, hai 4 anos. Xogábanse aí que os bolos, e a parede, pois, non deixaban marchar a bola aí polo souto abaixo. Eu recordo xogalo moito. Nós estábamos para recoller a bola e os bolos, éramos moi pequerrachos. E a billarda a mí non hai que me gane na Galicia. Cando éramos chavales xogábamos no campo de festa en Villamore, no campo da festa da iglesia. Oi, a billarda a mí, era imposible que me poderan ganar, porque xogábamos os de aquí cos de Villamore, Eu vivía pegadinho aquí entre dos gaiteiros. Dormía pegadinho á lareira. Xusto onde están as olas, dormía pegadinho por atrás, un gaiteiro. E nesta casiña de aquí, nesta casiña que hai calao, había outro. A miña mãe morreu o irmão no Campillo, Teruel. Morreu ali. O irmão da miña mãe, que tocou de nino cos gaiteiros antigos de Villamore. A caixa ou o bombo. O sea que había moitos, porque sabía en Villamore, había aquí... O meu tío foi o gaiteiro antes cos veciños que tuven aquí pegadinhos a min. E onde tocaban? Cando tocaban os gaiteiros? Pois nesta aldea ou nas outras da lao. Pero cando? O día da festa? Todos os días? Cando se tocaba? Prácticamente tocaban todas as noites. Todas as noites? Os dous irmáns meus, eu, e aí outro dous veciños máis que tocaban o bombo as caixas, prácticamente só as tocábamos nós. O sea que armábades unhas noites divertidas, polo menos. Pero a miña máis sufriuxe moito de sentir a gaita do Manuel aí pegadinha á lareira e ao Daniel aí por baixo. Por qué? Porque viña á mente... O seu irmán? O irmão. Claro. E pasou mal. Tu e nai cantaba ou algo? Nunca fui de cantar prácticamente, nin destas cousas. O meu pai sí. E o meu pai tiña outro irmão que tiña un cuarteto tamén. O sea que músicos había un montón. E era o da gaita, o irmão do meu pai. Eu nunca pude ter gaita. Por qué? Eu poño dar guerra á miña mãe. Pero ti querías unha gaita? Porque a miña mãe non quería sentir tocar. E hai pezas aquí que solamente se encontran aquí, que ele é o transmisor. Temos o exemplo do Esparaván, por exemplo, que é un baile combinado por 2 ritmos, ou 2x4 ou 6x8, que son propios do Caurel, e non aparece en ninguna outra zona de Galicia.
mellor estou na cama, chegan aí pola mañá e algún toca. Igual me desperta a mañá dormindo, pero bueno, mira, les chamar chama, mira. Vamos logo entrar. Vida, ve. Atravesando esta porta viaxamos no tempo, porque aquí descansan os trebellos do pasado que Xan vai recompilando. É o seu museo, pero se pasades por aquí podedes visitalo polo módico prezo de 50 céntimos. Deixades os cartos e, iso sí, ao sair hai que apagar a luz. Cada peza está en perfecto estado grazas ao delicado traballo de restauración de Xan. Ten de todo, instrumentos musicais, utensilios que había antes nos fogares e ata unha máquina para facer os fideos da sopa e outra para facer os flecos das colchas, maquinaria avanzada dun tempo pasado. Ese carriño pequeno gustaba moito. Estaba destronado. Preparei no algo eu, pequenos e grandes, mozos e mozas e vellos e vellas tamén axudaban a tirar por ele. Uns por un lado, outros por outro, e hai que enganchaban unha corda e tiraban outro máis adiante. E hai que agarraban un deste lado e outro daquele. E hai que ir por trás, depende da... Se había moita subida tamén, igual iban outros dous por trás, un puxando. Eu recordo traballar con estes carros. Todas de madeira, son todos apartachos para traballar o liño. Isto do liño era todo de aquí. As mazas, o mazo, o ripio, a devadoira, o sarillo, o tascón, o ripio. Para ripar a liñaza, cando ven da terra o liño, para ripar a semilla, a liñaza. O tascón para tascar a sacar a fibra. E que vanse os fréculos ás colchas feitas no teare, neste pequeniño mueble. Eu tiña colchas feitas no teare. Xuntarse mozos e mozos, mozas e mozos, todos os deste lugar. O liño xa está amarelo e xa o temos que ir a arrancar. Uns van arrancando e a outros xa o ten que atar. Hai que ripalo no ripio, hai que levalo ao corgo, ao pozo, hai que levalo a mollar. En cuanto estea ben blando, tamén non hai que levalo ao prado a asollar. En cuanto tiñamos seco, xa nos pomos a amazar. Unha vez que está amazado, hai que metelo ao tascón, hai que pasalo no ripio, tamén hai que espadalar. En cuanto estea estirado, xa o temos que fiar, sala a roca. E o cabalo filandón o baile vamos armar. Vamos bailar hasta o día, vamos queimar aguardiente e vámonos emborrachar. Porque o liño xa che está listo, o liño xa moi traballoso, e o liño xa che está listo, xa podemos descansar. Hasta outro ano xa non nos volvemos sembrar. Todo o que el fala, toda a poesía que el nos recita, todas as cancións que canta e a música que fai están absolutamente integradas no tempo e no espacio aquí. É dicir, Xan, todo o que sabe é froito da transmisión oral máis pura e máis directa. A utilización de paralelismos, o tipo de rima, como vai recollendo estas rimas e vai cerrando as estrofas. Isto é herdanza directa da poesía medieval. Dicir, esa estrutura que topamos hoxe aquí cantada por Xan e recitada por Xan é a mesma estrutura que existía nas poesías as que temos constancia escrita no século XII. E isto transmisión oral de xeración en xeración. A cantar cando empezaches? Eu? Sí. Sempre se cantou na lareira. Na lareira sempre cantamos. Dilo como algo, sempre se cantou. Hoxe en día non se canta, por eso. Sempre se cantamos en algunha troula, bueno, toda a vida cantamos nas troulas. E na lareira, nos bailes. Tocábamos a caixa e o bombo, cantábamos a Daniel e o Manuel. E que cantabades? Cantábamos Chemiro Caboxe. Acordaste de algunha das que cantarades daquela? Ui, cantamos moitas. Acompañábamos coa gaita. Eran esas gaitas grillleiras, chamabanlle grillleiras. E depois estaba outra máis grande que seraba de... chamabanlle unha gaita tumbal. Esa da cama, esa deixa de dormir. Andan chas cabras no alto, comendo teu perixo.
galos ao día, meu amor, irguite baite. Como mendir queridinha, como mendir queridinha, como mendir é deixar-te, como mendir é deixar-te. E asómate á ventana, ai que vimos ai ca ronda e queremos cantar. Heredamos a máis guapa que naceu neste lugar, que naceu neste lugar. Parece la Virgen do Carmen hasta a Virgen do Pilar. Vamos indo cara a capilla. Estaba preciosa a corredoira que as pizarras no medio, pero veu xabarín e moveu unhas pizarras todas, case todas. Estuvo pozando debaixo das pizarras. E remove, busca miocas para comer baixo da pizarra, mira. Todo isto semblamos a garbanzos. E agora, mira, ahora dá moras. O sitio chan ya non era po millo. O mundo xirou, pero a aldea de Vilar quedou parada no tempo. Iso sí, Xan mantena fermosa, cos valados en pé e cos camiños limpos. Converteuse no guardián dun paraíso no que xa non queda ninguén, só el. Cando está só, traballa. Cando ten visita como hoxe, presume. Presume dos soutos, dos castros e dos seus recordos, porque Xan recorda bautizos e bodas nesta capela de San Roque e a festa de cada 16 de agosto. A carón da capela curábanse os males do espírito e atopábanse plantas para curar tamén algún mal do corpo. Remedios caseiros sabes facer? As queimaduras, unha planta que é un xario, parecida a xamauda, unha plantiña beixiña, un xario. Tamén co pingo, ca manteca do cocho. E que xa había da capilla nada máis, pegadas a capilla non había máis. E perdéronse. Quéntala un poquinho no lume, pélala por afora, quítallo da fora, pollo, quentas a manteca do cocho pingo. E úntalo? E úntalo aí, e despois unha pluma dunha ala dunha galiña ou dun galo, arrancaslle unha pluma, bollas unha gota de aceite e pingo, e despois na ferida, no queimado, ca punta da pluma. E así. E despois vai a folliña esa pelada, tostadinha, algo queimadinha no lume, quítase a piel da fora, e vai ao queimado, e vendas encima. E que dos veciños que estaban en Barcelona estaban armando o candil de carburo, plantou un lume e queimoulle a cara. Preparou meu pai o angüento ese do xario e a manteca do cocho e pasoulle fixolle o remedio. Iso non se sinte ca pluma, non sintes case, para arriba para baixo, baixa para arriba, plantoulle os xarios encima, só se lle vían os ollos. Eran chavalas, xa daban a ser mocetes. Xan coñece os segredos das montañas. Nelas recolle o que lle regala a natureza e o que cultiva el, e conserva o todo cun esmero sorprendente. Na artesa, na cociña, na bodega, cada cousa ten o seu sitio. Herdou a habilidade de saber usar cousas como o fume, o frío, o sal ou a escuridade para conservar os alimentos. E con algúns dos produtos montou un pequeno mercado, ou máis ben un autoservicio que os visitantes e camiñantes poden aproveitar. Levan o que máis lles guste, castañas, licores, e só teñen que deixar ali as monedas e, iso sí, escribir algo nos cadernos de Xan. Nestas páxinas quedan registradas as visitas ao paraíso. Poden deixar o diñeiro tamén donde sacan as botellas ou os botos, as castañas ou os conchos. Donde sacan os produtos, xa queda o diñeiro pousado aí. Coño na leva, non polvo, non é? Vai na mochila ou vai no carrelo nunha bolsa. E o dos bastos, a moneda dos bastos, métena neste bote. A xente de antes aproveitaba máis as cousas da natureza que agora.
Mira, hoxe en día, por exemplo, algúns nas casas compranse frutos secos e teñen nas casas eles e hai a vaganza, agora prefiro comprar frutos secos da fora, non comer o que ten na casa. Castañas secas, pilongas, os conchos, hai avellanas tamén por aquí. Pois prefieren comprar des outras chucherías que non da fora. Por exemplo, os conchos da fora non ten aceite ningún, ten grasa ninguna. Ven nunhas bolsas moi ben presentadas, moi bonitos, moi tal, pero rompes un concho dese non ten aceite ningún, non sabe nada. E este, mira que pinta teña, pode salir un malo ou dous, pero rómpelo e isto ten un aceite especial. Isto ten un aceite especial, que se debían comer todos os días 7 ou 8 conchos destes, ou 5 ou 6 se queras, destes. Por que? Para que son vos? Para todo. Os frutos secos son bonísimos todos, pero este me parece que o mellor de todos é o concho. Sí? Este é un fruto especial. E xa se mezclas o concho con un licorciño deste xa, como un pepe queda. Non, eses rompos son os conchos. E unha miga de pan e a medio vaso de viño blanco tamén se quedaxe moi ben. Sí? E as castañas? Porque as castañas aquí é algo que tamén, bueno, usábase para todo. Eu as castañas gustanchema moito, é un manjar. Agarra por aí que tú. Hai que machacalos a golpes, sin prisa ninguna. Tú tira para ti, levanta para arriba, tira para ti. Sin prisa, no, despaciño. Ai, ó. Sin prisa. Imos mirar. Pero despaciño, sin prisa ninguna, non hai prisa. Pois mira, non che andan moi mal, Tirámolas ao bandoxo. Vamos a dar a volta para cá. Aí van. Agora pasan aí, va. Non lle sobra, pero valen, Temos estado hasta 5 da mañá. Pisando e abandonando. Si, ó. Cenar e volver ela de novo, mira. Estas malas van pos cochos tamén. E as boas velas cóllense nunha mesa. Dame unha receita aí rápida de castañas que eu non fixo nunca. Bótanse a cocer na auga fría. Castañas en auga seca fría. pilonga van a cocer na auga fría. Bótanlle un trozo bon de panceta ao touciño. Inda que sea ben gordo, que tiña ben grasa, inda lle dá máis sabor. Home, claro. Van na auga fría. Se non espres, cocenche nunha hora e media ou e se nunha olla nunha pota normal, igual lle leva 2 horas e media, 3 horas coceren. Cando vai quedando castañas un pouco secas, que lle vai faltando unha pouquitín de auga, xa, e verlle como por arriba un caldudo, parece que ten chocolate por arriba o caldo, van quedando un pouquiño secas, castañas, añade un vasiño de auga fría. Dere unha media hora ou unha hora ou máis ou menos, volven quedar un pouquitín con pouca auga, añade outro vasiño de auga fría. E ese é o mellor produto que temos máis sano que hai no mundo hoxe. A castaña seca. Iso do que me estás falando, comíalo ti de pequeno xa? O que? O caldo de castañas, ou cocer as castañas así. Xa se facía de... Oi, para min é o meu manjar do mundo. Asar unhas castañas ou cocer as castañas pilongas sequiñas. Pero hai que sabelas cocer, E ti de quen aprendeches? De túa nai? Ou de quen? De quen aprendeches a facelo? Era a miña maia que as cocía. Eu que nací no Caurel, e aquí tamén me criei, estuve xa sempre aquí, eu do Caurel non marchei. Ai, Caurel da miña vida, ai, Caurel da miña alma, ai, Caurel do meu querer. Eu querer queroche moito, por eso che estou cantando, e sempre ches cantarei. Enche cantar mentras poida, e nunca me cansarei. O Caurel ten ben encantos, e eu conozo-llos moi ben. Ten carrozos e ten ríos, e ten montañas moi altas, e bosques de castañeiros, e castros celtas tamén. E vai longas carballeiras,
Mira cada vez más pequeña y más bonita que hay. Mira cada vez de robles. Y estos son piornos, que no mes de maio están floridos, están preciosos. Todos estes. E utilizades para algo os piornos? Para o forno, mar ben, para cantar o forno, para cocer o pan. Mirai, este era, aquí estaba a primeira fosa para impedir a entrada do castro. E pasaba por aí que a muralla, ves? Mira o resto da muralla aquí. E isto teria pois 3 ou 4 metros de alto. E esta era unha fosa toda moi funda. Tiñan 3 fosas de protección para que non entrara nada no castro. Esta era a segunda fosa. Todo eso era a muralla por diante. Esta era outra vivienda. E aí que hai restos de outra. E todo por aí abaixo eran viviendas. Que utilidade tiña o corno? Pa que era? Isto era para xuntar a xente. Para xuntar a xente? E o lobo que tiña que ver con eso? É para escorrentar o lobo. Cando viña, para que non se acercara a beceira. Fuxía co corno? Mira, medo? Estaba eu sentado nunha penela como esta. E eu sentime cos pés para fora, colgando na pena. Eu puxeme a tocar o corno. Eu era para carracho. Puxeme a tocalo, estaba o lobo de baixo na coballa abaixo da pena, escondido. E saliu como un cohete. Vaya susto levou, E ti? Eu ningún ano tinha medo ningún. Eran tempos moito máis duros que agora, pero eranche moi fermosos. Xa che están tocando o corno, están chamando a beceira. Vamos pola serra arriba, po alto da laspareira. Eli no pico da serra, vamos che bailar a xota e tamén a carballesa. E un pouquiño máis adiante, vamos che bailar a samba e tamén a muliñeira. E un pouquiño máis pa diante, no alto da laspareira, salto o lobo dentro o monte, alá dentre as uceiras, e acabanos co rabaño, e acabanos cabeceira. E os pastores descuidados non nos mandeis cabeceira, ponches a xogar as cartas e non che miran para elas. E os pastores descuidados non che poden ir con elas. E de que vives, Xan? De que vivo? De que vivir? Eu algo fago. No, eso xa, por eso te pregunto. E xa estou jubilado. Estás jubilado? Eu algo fago, eu quieto non podo estar. Antes, cando se necesitaba unha cousa, facíase. Na fragua. Ui, o dos carros tamén. Todos os ferros dos carros había que mallar ben neles, pero facíanse. Porque había rapaces para mallar machucar o ferro con mazos, bueno. Poñías os rapaces a machacar? Estaban esperando que pararan de machucar os outros ferros para entrar eles a mallar. Igual había 7 ou 8 aí. Despois se necesitabas unha sartén, unha tixola, un cazo, un sacho, unha sacha, todo se facía na fragua. E as pezas dos arados. Imos fazer un sacho, igual a este, velo. Para plantar as fabas e as leiturgas, ves? E as cebolas. Xa logo vale. Mira. Agora fais un sacho rapidamente de aquí. Agora cantámoslo, doblámoslo. Imos-lhe meter un tufo. Parece que está isto medio deformado, sabes? Está medio deformado. Non sei se colleu ben a forma.
Hai que facer o cuello antes de dobralo. Velo, agora tengo o cuello feito. Agora xa podemos doblar. Xa enfría, pero ele ten que entregarse. Agora está templado. Xa está templado. Non hai máis que apuñarlle un mango e xa vale. Mira, esta é unha sartén feita dunha peza. Mira onde se fai. Esta é unha plancha que sujeta as travesas na vía do ferrocarril. Córtase por aí. E por aquí. Córtase. Quéntase ali no carbón e córtase isto. Isto vai todo fora. E isto córtase por aquí, e por aquí, e isto estírase todo para aquí, e sale o rabo, o mango da sartén. É toda unha peza. Unha pedra máis fuerte, máis grande que isto, pois metese aí quente e aí onde se saca a forma. A sartén. Isto sería para fazer un cucharón. E é a mesma forma, só que é máis grande, de pedra igual. E onde salía o ferro? Pois mira, a maior parte dele era che da vía do tren. E depois da ballesta dos coches, dos camións, tamén salían moito. Todas as pezas salían tamén para fouzas, machetas, das ballestas dos camións e dos coches. E das vías do tren como das vías do tren? Tamén recuperaban o ferro que tiraban das vías, tamén recollían. E con eso que se facía? Non estaba facía? permitido. Pero había xente que se dedicaba a eso e pois trapelaba o vendío. Moitos roubaban os que traballaban na vía do tren. Terbello, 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 rabo do campo, la porta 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 do campo. Terbello, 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 rabo do campo, la porta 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 do campo. E arrima pota, miña coñada, e arrima pota, miña irmá. Touciño fresco, mangorizada, e arrima a porta, miña coñada, e arrima a pota, miña irmá, e arrima a pota, unha chorizada e unha grelada, e a cacholada, e arrima a pota, miña coñada, e arrima a pota, miña irmá, e arrima a pota, que carnaval. Touciño fresco, mangorizada, e arrima a pota, miña coñada, e arrima a pota, que carnaval. Touciño fresco, mangorizada, e arrima a pota, miña cuñada, e arrima a pota, miña cuñada, e arrima a pota, que carnaval. E terbello, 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 rabo do campo, la porta do campo, la porta do campo, la porta do campo, la porta do can. Mira os candiles de carburo. Este tiñas o meu pai colgado na habitación. E aí que abaixo levaba unha pedra de carburo. Un trapiño fino encima da pedra, para que estexa para a pedra húmeda. De que para arriba é o depósito da auga. Métese por este tornillo a auga. E isto regulaselle que lle cae unha gota cada 2 ou 3 minutos da auga. E coa humedad, co vao que crea a pedra do carburo, e ca auga, unha gota de auga que lle cae do depósito abaixo, isto é unha maravilla, isto é. E pas ten un olor precioso isto. Por que a xente empezou a marchar daqui? Por que? E que empezaron a plantar pinos por todas as serras. Sí. Estaban as serras cobertas de xente plantando pinos. E ganábase un xornal tranquilamente, bueno. E despois deixaron de plantar os pinos e a xente empezou a migrar para fora. Barcelona. Non había traballo? A Madrid, en algunhas aldeas, de aí que son están os meus irmãos. E para Francia, para Suiza. Porque non había traballo, esa era a razón? É que non había traballo. Os oficios que había, porque había moita xente... A vida aquí era unha vida intensa, había de todo. Os oficios foronche como os do carpinteiro, do ferreiro, ainda foron tirando, pero que importa? Había pouca xente que tuvera oficios. Era unha minoría, pero que non tiñan oficio ningún, entón que marcharse, prácticamente. Nas aldeias do Caurel houve moita alegría. Había mozas e mozos, e había moitos vellos con moita sabiduría. E logo nenas e nenos que nos daban alegría.
E alá para dentro da casa está cantando unha vella, que estará facendo o caldo e cocendo as castañiñas. Pouca xente queda desta, que se canta na lareira mentre fai a comidinha. E a min dame moita pena de ver pechar as aldeas, ver pechadas as casiñas. Moita culpa desto teñen, son os grandes rexidores, que nunca fixeron nada para que sigan as aldeas abertas e todas vivas. Xa non teñen perdón de Dios, que mala raña lles pega, que mala azar nos persiga. E as aldeas son fermosas, e as aldeas son moi tranquilas. Había que telas ben arranxadas, ben limpas e todas vivas. Decías ti, a culpa son dos políticos. Por que? Os políticos non fan nada por intentar mantelo as aldeas? Nunca vi. Mira, non lle interesa que se cerren as aldeas, para min. Dalle igual. Eles pasan deso. Porque reconcentran na capital do concello a xente das aldeas, xa non lle van recoller a basura ás aldeas. O mellor pechan hasta luces públicas, apáganas nas aldeas. E eles os ingresos son os mínimos por cada habitante. E reducen os gastos. E nunca fixeron nada, nin se está facendo nada, para que as aldeas sigan abertas e vivas. Pero como lle pediste a un rapaz novo que veña para aquí? Se non ten... E sober a medio de vida, sober a non traballar. Quantos se vivían da gana? Ainda se viñan ben da gana, algúns deles. Mel, castañas e rabaños de cabras. E con eso sería suficiente para manter a vida no Courel? Ti crees? Isto era todo arregladiño, preparadiño. Isto préstase para eso. Naceu para eso o sitio. Pero que está pasando cos outros agora? Que se derruman, que se perdan todos. A non do meu calo, non nos podar, pois non aguantan o peso que teñen, derrumanse todos. Rompen polo medio, rompen polo pé, rompen pola cabeza. Por que non se podan os outros agora? Porque non hai xente para bañar castañas. Nin que dá pena que non nos pode xa. Claro, porque manter os camiños limpos, os castiñeiros podados, as cousas en condicións... E que limpes a rodo do pueblo, por aí... E o resto están perdidos, non hai xente. Pero, de todas formas, se levan a cabo da... O do Parque Natural, des? O do Parque Natural, os outros, eu primo que iban botalle unha mão nisso. Carballesa, tesa, que na supera a bailar. Ai, os vellos desta aldea sabían arrepinicar, saben moi ben bailar. Carballesa, tesa, que na puidera bailar. Lai la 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 la. E Carballesa, tesa, que na puidera bailar, que na pudera bailar. Ai, os vellos das aldeas saben arrepinicar, saben moi ben bailar, moi ben bailar. E logo ten outra parte que xa non podemos cantar. Por que? Ten má letra, pero... Por que? Canta. Ou cantámola. Canta.
E as patacas de Forxán, e as patacas de Forxán, venlle sendo almacén. Temoslle fager unha vía pa que llas transporta o tren, que despois da vía feita leva moitas a correr ben, leva moitas a correr ben, leva moitas a correr ben. E as patacas de Forxán xa lle sendo almacén, vamoslle fager a vía pa que llas transporta o tren. E moitos cabos de cebolas, empanadas de cebolas, e das celgas e chourizos, que rica empanada, ve? E as patacas de Forxán xa lle sendo almacén, xa lle sendo almacén, vamoslle fager a vía pa que llas transporta o tren, pa que llas transporta o tren, que despois da vía feita leva moitas a correr ben. Que bonita, tiñades aí un pique cos de Forxán, me parece. Non creo que se un fado. Se foran outros tempos, pero hoxe vanse civilizando. Vanse civilizando. Eles non, eles. Algún dallo compro ben hoxe. Mira unha cousa, nunca pensaches en marchar? Cos vellos hai que cadar alguén. E árbol vello trasplantado ou che seca ou vai mal medrado. Pero ti querías marchar? Se non fora por eso, houberas marchado? A capital hai que marchar de moi novos. Non costa moito acostumbrarse, non. Cando empezaron a marchar teus irmáns? Tú como me quedarei aquí? Como recordas eso? Cando empezaron a marchar eles? Cando che empezaron a marchar uns e outros, pai, que cada un pa un lado, moi ben non se pasa. Non. Pero, a vida así hai que adaptándose aos tempos que corren, pero... E cando veñen aquí, que che din? Cando veñen? Que me din? Sí, que che din a ti? Oi, pois mira, que a de Barcelona leva moitísimos anos e o de Madrid, que é o segundo, o Manolo, gustalle vir, pero marchar logo. Pero os outros, xa lle gustaría estar aquí todo o ano como eu. Ti crees, sí? Que se acostumbrarían? Xa lle gustaría. Pero fillos criados, traballos doblados. Ora ten 2 netos, os fillos casados, e ao estar casados os traballos son multiplicados. Ahora... Casados multiplicados, criados doblados, isto é un... Fillos doblados, traballo... Fillos criados, traballos doblados. Se os fillos están casados, os traballos son multiplicados. Logo ven os netos e hai que aturalos. Isto non acaba máis. Pero eles non che din a ti, pero Xan, non quedes aquí solo. Vaite a vivir a outro sitio ou vente con nós, non? Non che din? De momento, como xa saben que mentre me apaña eu solo, non insisten en nada porque saben que eu estou neste paraíso onde estuven sempre. Meus carrozos e meus ríos, nosas serras do Caurel, eu que xa nacín entre elas, e aí que mirmo me criei. Non me leves para moi lonxe, non me leves para moi lonxe do Caurel. Nacín entre os castañeiros, ai, e concheiros tamén, ai, en este paraíso, ai, no Vilar do Caurel. Dasme un bico? Nacín aquí, Dasme un bico, que acabamos? 2 e 2. Un placer.